Ola, vou explicar neste vídeo como funciona a ferramenta Exe Learning, que é unha ferramenta moi útil para crear páxinas web que están relacionadas entre sí. É unha ferramenta que imos utilizar na aula porque creo que lle podemos sacar moito proveito. Así que neste primeiro vídeo vou explicar o máis básico desta ferramenta, como facer un arquivo, como engadir texto. Despois noutros vídeos xa explicarei que outros ingredientes ten, que outros aproveitamentos ten, pero para empezar, como arrancar esta aplicación, como empezar a utilizala. Ben, tedes que ir no voso ordenador a Valar, o ordenador da maqueta Valar, a aplicativos. En aplicativos, xa sabedes que as aplicacións veñen ordenadas por temas, por grupos. Tedes que ir ao apartado que pon ferramentas de autor, porque os que están incluídos dentro deste grupo son todos os programas que serven para crear cousas, para crear ficheiros, crear presentacións. Aquí en ferramentas de autor atopades Exe. Este que se chama Exe é onde temos que facer clic, aí en Exe. Esperamos a que cargue. E este é o principio. No principio, que nos vai saltar de inicio é esta página de preferencias, como queremos que nos apareza o programa, ¿no? Aquí podedes ir en galego, podedes ir outra lingua. Normalmente aparece en galego. Que navegador quero, se quero utilizar o Firefox ou o Chrome. Se sabedes que no ordenador veñen instalados os dous, Firefox, Chrome. Aí elises que non queres que te apareza isto nunca máis, pois desmarcas isto e así a próxima vez xa non aparece, xa queda configurado desa maneira. Vamos aquí a guardar, así a próxima vez xa non aparece. Volve a recargar e aquí temos a apariencia que ten o Exe cando abrimos e non hai nada, digamos que está o documento en branco, o ficheiro en branco. Que temos que facer? Imos ir ao básico. Temos aquí neste lado, na parte esquerda, na parte superior, os menús do que podemos facer. A primeira cousa que nos aparece vai ser inicio, é dicir, cando abrimos un documento en branco, o inicio é, digamos, a primeira parte, a primeira páxina dese grupo de páxinas que imos facer. Se eu quero cambiar o nome, o que fago é dobre clic na palabra inicio. Se fago doble clic, o que vou poder facer é cambiarlle o título desta página. Entón aquí, en lugar de inicio, vou poñer, por exemplo, o Salnés. Imaginemos que quero facer un Exe dedicado ou centrado na comarca do Salnés. Pois podía facer así, poñerle de título o Salnés. Sabedes que aparece aquí e tamén aparece na cabeceira da páxina. Isto é unha páxina que estou facendo. Claro, na páxina teño que engadirlle cousas. Aquí pon clique nos elementos da esquerda do panel para engadir contido. Imos ver o contido que utilizamos con máis frecuencia, que é o de texto. O de texto que tamén permite poñer imaxe. Así que quero engadirlle algo. Vou poñer texto. Vou aquí, fago clic en texto e vai abrir un espazo no que eu podo poñer un título, podo escribir o texto que eu queira, podo engadir imaxes, tamén podo engadir arquivos multimedia, son, podo poñer distintos tamaños de letra, podo facer algúns cambios, algunhas cousas para facelo máis vistoso. Vou escribir unha especie de introducción. Vou poñer aquí, escribo o Salnés é unha comarca da provincia de Pontevedra que inclúe 9 concellos. E vou poñer a lista dos concellos, a ver se non me esquezo de ningún. Vilagarcía, Vilanova, aquí a poñer Vilagarcía da Arousa, Vilagarcía da Arousa, Vilanova da Arousa, realmente é o nome oficial. Illa da Arousa, Cambados, Meaño, Meis, Ribadumia,
Sansenso, o Grove, cal me falta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, non me falta ningún. É o Grove, vamos poner así. Por exemplo. Este texto que teño aquí, tamén podo decidir poñer un tamaño maior ou menor, o que eu prefira. Por exemplo, podo poñerlo en vez de 12, tamaño 14. Podo tamén decidir poñer todo isto en negrita, en letra máis destacada. O aquí, sabedes, na letra B, como en todos os editores de texto que podes coñecer de outras ferramentas. E podo facer así. Podo engadir unha imaxe, por exemplo, ou podo ir a Wikipedia, a Galipedia, ou poñer Galipedia. Na Galipedia podemos buscar unha imaxe do Salnés. Vou poñer Salnés directamente, aunque poderíamos ir buscando por algún deses concellos. Salnés, a ver se topamos algunha imaxe, por exemplo, de Vilanova de Arousa. Buscamos Vilanova de Arousa directamente. Aquí temos o concello, desembocadura do río Currás, Pazo Ballón. Bueno, podemos poñer unha de Pazo Ballón, ou poñer unha imaxe propia, o que pasa que eu aquí neste ordenador non teño, pero, por exemplo, esta do Pazo de Ballón podemos utilizala. Vou na descargar para ter no meu ordenador aquí, guardar, volvo aquí, e neste espazo vou poñer aquí debaixo, imos a esta icona, que é a icona de imaxe, insertar, editar imaxe. Se tedes dúbidas do que para que vale cada unha, compañerse co rato por enriba de cada icona xa nos indica para que vale, para que serve. Facemos clic aí, aquí ábrese esta parte, este menú de insertar, editar imaxe, imos a lupa e o cartafol para buscala no noso ordenador. Aquí en descargas, elisin esa, aquí poderes ir ao tamaño que quero que apareza, podo modificarlo despois, como sempre. Damos ya a... Bueno, agora dime aí que poña unha descripción da imaxe. Está ben poñer aquí descripción e un título. Damoslle así. Sale a imaxe, que se nos parece demasiado grande, podemos cambiala simplemente arrastrando aquí, desde estas esquinas, podemos arrastrala para facela o tamaño que nos pareza a nos máis aceitado. Vamos poñela así. E cando teño este bloque de texto, xa o teño ben feito, xa o teño para rematar, teño que darlle o tic que aparece aquí pequeniño de feito. E así xa temos o principio desta página. O Salnés, a explicación que eu escribín e esa imaxe que engadín nesta parte. A vantaxe que ten o Exe é que permite colocar as páxinas organizadas en apartados e en subapartados. É dicir, permite facer un esquema. Creo que é do máis valioso desde o punto de vista educativo do que podemos facer na aula, que podemos facer un traballo cos seus apartados, cos seus bloques e aprender algo importante, aprender a organizar a información que atopamos, organizala por temas, ter todo ben organizado, para que non haxa confusión. E creo que é unha cousa que está ben interesante aprender a non únicamente recoller información, senón a saber ordenala, poñela de maneira que sexa fácil de comprender. Como estou facendo aquí un exemplo do Salnés, estaría ben facer páxinas, é dicir, subpáxinas, apartados para cada un dos concellos. Como podíamos facer isto? Pois teníamos que ir aquí a engadir páxina, e como vedes aparece aquí pon tema debaixo do Salnés. Fago doble clic en tema para cambiar ese nome, porque non quero que se chame tema, senón quero que se chame, por exemplo, Vilagarcía de Arousa. E aí teño xa unha página que está incluído dentro da outra. Que quero engadir máis, doulle a engadir. Esta que acabo de engadir, o Exe interpreta como que é un apartado de Vilagarcía. Tamén podo facelo, pero si o que eu quero é que este
na mesma altura de bibliografía, o que fago é ir a estas frechas que hai aquí, e doulle a frecha de esquerda para que se poña a mesma altura, para que sexa outra páxina do outro concello distinto, non algo que este incluído en bibliografía, senón que sexa un concello diferente. Neste caso, vamos poñer aquí, poñemos Vilanova de Arousa. E farei o mesmo cos outros concellos. Podo poñer aquí Cambados. Non vou poñer todos, porque isto é máis ben de exemplo, pero, bueno, poño aquí varios. O de Cambados, poño aquí Meis, por exemplo. Quedarían, por colocar varios, son 9 en total. Habría que ir completando os que faltan, Sanxenxo, Grove, Ribadumia, os demais, os que xa coñecedes moi ben. Como estou facendo aquí esta edición, estou colocando cousas novas, que ainda podo colocar máis, de cando en vez é interesante ver que aspecto vai ter. Entón, hai unha forma de miralo, que é na parte dereita, arriba a dereita, pon previsualización, para que poidamos ver que aspecto vai ter o que estamos traballando. Facemos clic en previsualización e temos xa un exemplo de como vai ser o que estamos facendo. Como vedes, visualmente é unha aplicación moi doada, moi fácil de ver, moi limpa. Creo que en canto empezas a traballar un pouquiño, ves que ten un bo aspecto, que ten unha boa pinta, que é agradecido facer traballos con esta ferramenta, porque é doada, é fácil de utilizar. Creo que en primaria podemos facer isto, e os resultados que vemos gustanos. Eu sei que é algo que gusta, porque enseguida ves que queda ben. Aquí iremos navegando. Salnés, Vilagarcía, non pusemos nada, claro, por eso está Baleiro, Vilanova, Cambados, Meis. Tamén podo navegar por isto onde ponga anterior, irá ao anterior. O único que teño algo é no que puse ao principio, do Salnés, a comarca. Coloquei esta foto e esta información. Isto sería o máis básico. Por comentar algo máis neste vídeo, noutros vídeos falaremos de outros elementos que veñen máis aquí abaixo. Podemos tamén elixir o estilo. O estilo é o aspecto que ten a página que estamos facendo. Este é un dos estilos, pero hai máis. Non hai moitos, pero hai varios onde elixir. Se facemos clic en estilo, atoparedes varios aquí. Pódense engadir algúns máis. O que está marcado, este que pon Intef, é o que está o modelo que estamos utilizando, pero podíamoslo cambiar por este que pon base. E como vedes, cambiou o aspecto, cambian as cores, cambia o tipo de letra e o tamaño. Queremos ver agora como quedaría se poñemos este estilo. Imos a previsualización e veredes que houve aquí un pouco de cambio, non? Aparecen outras cores, aparece en negro, con fondo branco, gris tamén por este lado. Os botóns para navegar son un pouco diferentes, pero podemos probar polo que máis nos gusta. Temos máis, temos tamén aquí outro que pon CD e pon varios. Antes disto, de cando en vez tamén importante, cando levamos un tempo traballando con un ficheiro, estamos facendo algo, salta este aviso, non? Atención, leva traballando un tempo considerable sen guardar os cambios. Quere guardar os cambios agora? Está ben que nos avise, porque a mellor é verdade, levamos un tempo traballando, facendo algo, e non queremos perder ese traballo. Así que de cando en vez está ben que lle damos a OK. Aquí, como non gravei aínda, non guardei o documento, está me pedindo que lle poña un nome. Imos poñerlle un nome, vamos poñerlle o Salnés, e gardo este ficheiro. Xa está guardado o ficheiro de exe. Agora está recargando outra vez. É dicir, eu podo ir editando ese ficheiro porque o teño guardado no ordenador. É o que vos aconsello, se facedes algún traballo, guardade sempre o ficheiro, poñedes un nome, guardades ese ficheiro do traballo que estades facendo, para que cando volvades a entrar podedes abrir o ficheiro e podedes seguir editando, engadíndolle cousas ou modificando que vedes que non vos gusta. Aquí en estilos, decíamos, podemos botar unha ollada algún máis, temos este outro, e vamos ver como quedaría con este que se chama CD, que vedes é un pouco diferente, letras así en verde, aparece esta liña horizontal en vermello,
Aquí ten unha cabeceira que é gris, un gris máis escuro, o tipo de letra é diferente. Ben, son estilos, apariencias distintas. Eso máis ben é para elixir un pouco o gusto. Importante, claro, importante primeiro é engadirlle contido a cada un dos apartados que imos facendo. Esa é a idea. Entón, vedes, Excel Learning é unha ferramenta de creación, ferramenta de autor, aparece no vosso ordenador de Edixgal. Creo que é bastante fácil de utilizar, non fai falta ser un experto, unha experta en informática para poder facer algo sinxelo, e creo que pode ser unha ferramenta que podemos utilizar para eses traballos de investigación que facemos na aula, como por exemplo o que estamos facendo sobre os animais de América. Así que calquera dúbida que teñades, como sempre, con respecto a este programa, a calquera outra cousa, xa sabedes que podedes contar co profe. Noutro vídeo explicarei un pouco como hai que facer para descargar o ficheiro, que se pode facer con ese ficheiro, porque son ficheiros un pouco especiais. O que estamos facendo son ficheiros que despois se poden compartir noutras plataformas, que tamén se poden convertir en PDF. Bueno, hai varias opcións. Eso verémoslo noutro vídeo. Este vídeo é un vídeo máis ben de introducción. Así que nada máis, vémonos no seguinte vídeo.